Ola, son Fernando de primeiro de ESO e acabo de ler o libro Palabras de Caramelo e vou tentar facer un pequeno resume. Cory é un rapaz xordomudo que vive nun campamento situado no deserto. Un día foi a visitar a camela de súa tía, pensou que estaba moi gorda, pero en realidade estaba embarazada. Ao día seguinte volveu visitar a camela e atopouse cun novo camelo que lle puxo o nome de Caramelo. Co paso do tempo, Caramelo converteuse no seu único amigo. Cory ia a un colexio especializado no tratado de persoas con discapacidades. Cando observou que os demais nenos que vivían e lían, dixolle a súa mestra que lle ensinara a ler e a escribir. Ao cabo de poucos meses xa era capaz de escribir unha frase. Todos os días, ao chegar do colexio, ian do Caramelo e escribía nun caderno o que lle parecía que dicía. As palabras de Caramelo. Ata que un día chegou a hora do sacrificio de Caramelo. Se queres saber o que acontece, terás que ler o libro. O meu persoaxe favorito é Cory, xa que loita por escribir cando ten a discapacidade e, ademais disto, nunca se rinde. A min gustoume bastante o libro, xa que trata dun tema co que temos que empatizar, así que o recomendaría para todos. Gonzalo Moure é o autor deste libro, que escribiu moitos libros, entre eles están Cama y cuento, El movimiento continuo y El mejor amigo del perro. Adeus!